A festa do Albariño de Cambados diversifícase. Se cos actos de onte quedaba inaugurado o epicentro da festa cos 40 stands no Paseo da Calzada, hoxe abriuse o espazo dedicado ao público que busca unha experiencia máis tranquila no seu achegamento aos Rías Baixas, o túnel do Viño. Una iniciativa del Consejo Regulador que permite poner a disposición de los amantes del vino este año hasta 161 vinos en este entorno maravilloso del Salón José Peña, que agradecemos siempre al Concello de Cambados que lo ponga a nuestra disposición. Y es un espacio alternativo a la propia fiesta del Albariño, donde también se puede evidentemente degustar un número importante de vinos, pero aquí tenemos este entorno íntimo y más silencioso, más digamos profesional, para saber qué es lo que están haciendo las bodegas de las Rías Baixas. A súa función como complemento da festa que se desenvolve no Paseo da Calzada foi destacada tamén polo vicepresidente da Xunta de Galicia. Alfonso Rueda non quixo perder a inauguración desta actividade, incluída na programación do Albariño. O meollo da festa está na calzada nos diferentes stands, pero non está mal, e máis nos días como hoxe, pois saber que hai tamén aquí este espacio para coñecer todos os viños dunha sola vez, poder degustalos, os expertos, os aficionados, en xeral todos aqueles que lle gusta ou nos gusta o vino albariño, pois esta, como dicía a alcaldesa, é outra posibilidade máis que complementa perfectamente o que é o núcleo central da festa. Na súa intervención, Rueda tamén destacou o importante peso do sector vitivinícola e da súa industria na xeración de emprego e na economía galega, algo que ven respaldado, segundo explicou, polos bons resultados que deixou o mercado de traballo no mes de xullo. Cando son vos, o reflexe unha tendencia que di que as cousas van millorando pouco a pouco e creo que ten moito que ver nestes bons datos. Agora que empeza o mes de agosto e empeza o mes central, sen ninguna dúbida, de festas en toda Galicia, que todo o que ten que ver co viño, coa gastronomía, co turismo, é un motor fundamental e, sen dúbida, unha das explicacións deses bons datos de paro, insisto, os mellores Galicia, esta vez, os mellores no conxunto do Estado. O túnel do Viño desenvolvese un ano máis no Salón José Peña. O Concello de Cambados cede este espazo ao Consello Regulador, unha colaboración que a alcaldesa ten a intención de manter. Son as dúas versións que temos da festa do Albariño, ou ben degustar os viños ali nos propios stands, ou vir facelo aquí, pois que con uns profesionais que están en todo momento atentos a todas aquelas persoas que se queiran achegar e vir a degustar os viños de denominación de orixe Rías Baixas. Bueno, xa digo que espero que este ano pois sexa novamente un novo éxito e seguiremos repetindo esta iniciativa co Consello Regulador e seguimos mantendo pois as boas relacións entre as dúas institucións. Durante o 2017, o túnel do Viño superou os 700 visitantes, cifra que o Consello Regulador agarda mellorar este ano. Por un prezo de 15 euros, os visitantes poden degustar as 161 marcas pertencentes a 60 adegas da denominación de orixe Rías Baixas. O túnel permanecerá aberto todo o domingo ao mediodía. Ademais, de xeito paralelo, 11 adegas de Rías Baixas protagonizarán 13 catas temáticas.